Mire, a España, de logo, cousas que non lle gusta escoitar os españois, dixérono pois, máis de un máximo responsable de algún país. A reacción do goberno de España quizá veña máis, o digo porque noutros casos non dixeron absolutamente nada, veña máis porque pensan que lles toca máis directamente. A mí non me gusta que ningún responsable político de outro país veña aquí a decir cousas en contra das institucións, incluso as persoas que están representando esas institucións. Pero faime gracia a reacción airada en algúns casos e o mirar para outro lado noutros. Creo que non debería ser así en absoluto. Despois a decisión ou non de condecoralle por parte da presidenta da Comunidade Autónoma, bueno, ela saberá os méritos que poden concurrir e razóns para esa condecoración. Eu non me podo meter, eu sei o que faría eu, pero o que faga cada Comunidade Autónoma, Deus me libre. Son moi libres de facer o que estimen oportuno. Cada comunidade autónoma e cada máximo responsable da comunidade autónoma é absolutamente libre e mesmo ten o meu respeto para tomar as decisións que estime oportunas. Outra cousa é se estou totalmente de acordo ou non, pero creo que non é o caso. Tampouco me gustaría a mí que estivera a presidente de Madrid opinando sobre algo que fixéramos nós ou sobre se lle gustan ou non lle gustan as condecoracións, por exemplo, as que imos dar o próximo venres as medallas Castelao, as que poidamos dar o 24 de xullo.